Xa se está poñendo o sol. Achegas a noite boa. Merry Christmas. Ben, é a miña festa favorita. A miña tamén. Eu xa estou desexando apagar as candeas. Iso é no teu aniversario, your birthday. Sí, pero como tamén hai agasallos, pensaba apagar algunha candea. E que lle pedistes a Papá Noel? Regalos, regalos, moitos regalos. Eu pedinlle un traxe de astronauta para ir á Lúa ou algún outro planeta. Pois eu pedinlle unha caixa de ferramentas para guardar parafusos, porcas e chinchetas. Pois eu pedinlle unha funda nova para a miña tableta xaspeada en rosa, 3 chapeus de copa, de ancha e de pico. Que? Unhas zapatillas deportivas marca Perico. Tamén lle pedín unhas orelleiras. Caramba, cantas cousas. Lembrade que Papá Noel non sempre trae o que se lle pide, pero o que trae sempre vos gustará. You'll always like it. Pasear. Ben! Non tes curiosidade por ver a Papá Noel? Sí, velo a ele e a súa zorra de alta tecnoloxía con tracción aos 4 renos. Se non o vemos esta noite, pois teremos que esperar un ano para volver tentalo. Un ano. Iso son varios meses, polo menos. Pensei un plan. Despois da cea, cando todos vayan dormir, volvemos e agochámonos ata que veña Papá Noel. Pero iso é un plan mestre. És un xenio. Apúntome. Tutu, Rafa, a cea está na mesa. Agora só temos que esperar a que chegue. Que emoción! Como será? Din que é gordiño e con grandes barbas brancas. Eu sempre o imaginei alto, delgado e con traxe. Un tipo moi elegante. En calquera caso, pronto o saberemos. Só temos que esperar un intre. Tutu, teño moito sono. Aguanta, non podemos quedar dormidos. Tranquilo, as xirafas sempre están alerta. Oh, Rafa, esperta! O robot non é perigoso, só necesita porcas e algo de agarimo. Rafa, quedamos dormidos. Que? Que dis? Iso non pode ser. Eu sempre estou alerta, son unha xirafa. Pois mira, está todo cheo de agasallos. Iso quere dicir que xa pasou por aquí. Vaites, pois é verdade. E que crees que nos trouxo? Miramos. Case mellor que esperemos ao resto. A ver se non tardan moito en chegar. A min o que me dá rabia é non poder ver a Papá Noel. E se lles dicimos aos demais que o vimos? Iso non sería mentir. Tanto como mentir, sería unha bromiña para que pensen que somos xeniais. Eu xa son bastante xenial, pero ben, as bromas son graciosas, apúntome. Hola, mozos. Vexo que madrugastes, You've got up early. Sí, temos moitas ganas de ver os agasallos. Levantámonos tan cedo que vimos a Papá Noel. Papá Noel, Papá Noel. Sí, e como era? Pois era alto delgado e bastante musculoso. Delgado. Eu pensei que era un pouco máis gordiño. Debe estar a dieta. Ben, iso é que se nota que fai bastante exercicio. Claro, pensa que leva agasallos dun lado a outro. Sí, iso é certo. Caramba! Entón, vístelo de preto, non? Preto non, pretísimo. Ai, que envexa. E dixovos algo? Sí, saudounos. Sí, pero saudounos co pé. Tenos moi áxiles. Supoño que por iso leva sandalias. Sandalias? Pero, entón, como ia vestido? Cun chándal azul. Eu cría que Papá Noel sempre ia de vermello. É que tiña mellor gusto, porque chándales sandalias. Ben, rapaces, é hora de abrir os agasallos. Pero antes, non tedes nada que dicir. A ver... non vimos a Papá Noel. Que? Non vos oio, rapaces. Non vimos a Papá Noel. Non o vimos. Era unha broma.
Tentámolo, pero quedamos dormidos. Mentireiros. Será posible? Tomastesnos o pelo. Sentímolo, non queríamos enfadarvos. Queríamos ser xeniais. Fixestes ben en pedir perdón. Nunca se lles pode mentir aos amigos con cousas serias como Papá Noel. Sí? Fante o aparello, quen chama? Ah, Papá Noel! Canto tempo, dime, en que podo axudarche? Ah, sí, vale. Agora yo digo. Adeus, goodbye. Era Papá Noel de verdade. Papá Noel e eu somos amigos desde hai moito tempo. Que che dixo? Pois díxome que... A que estades esperando para abrir os agasallos? Papá Noel, Papá Noel. Mirade, a min trouxome un traxe de patinadora. A min trouxome un compás e unha cantimplora. Agora poderei ser un explorador. E a min plástico de burbullas. Como me coñece Papá Noel, encántame. Rafa, o agasallo está dentro do plástico.